Comezamos a exposición do tema 8, cando é xusto un reparto. Neste tema veremos 4 apartados, os cales son que é ser xusto, que se reparte, ben se cargas, que reparto é xusto e cando che afecta a xustiza. Para comezar, temos unha actividade introductoria que comeza co seguinte texto de Dickens. Nas festas desta época do ano, señor Scrooge, dixo o cabaleiro tomando unha pluma, resulta máis necesario do habitual que fagamos unha pequena colecta para os pobres e necesitados, que sofren enormemente hoxe en día. Miles deles carecen do imprescindible e centos de miles non teñen cubertas as necesidades máis elementais, señor. Non hai cárceres? Pregunta Scrooge. Moitas cárceres, dixo o cabaleiro, deixando a pluma outra vez. E os asilos da Unión? Preguntou Scrooge. Aínda funcionan? Convencidos de que esas institucións apenas aportan consolo cristía ao corpo ou á alma das xentes, respondeu o cabaleiro, algúns de nós estamos tratando de recaudar fondos para comprar aos pobres alimento, bebida e medios para quentarse. Escollemos esta época porque, entre todas as do ano, é aquela en que máis se sente a necesidade e máis alegra a abundancia. Esta é a época do Nadal. Que cantidade lle anoto? Nengunha, replicou Scrooge. Quere entón guardar o anonimato? Quero que me deixen en paz, dixo Scrooge. Xa que me preguntan que quero, esta é a miña resposta, señores. Non me divirten os nadais, e non vou a contribuir a que se divirtan os folgazáns. Eu colaboro no sostemento das institucións que citou. Bastante me custan, con que o que ande mal de diñeiro que acuda a elas. Moitos non poden, e outros preferirían morrerse antes que ir para esas institucións. Se prefiren morrer, dixo Scrooge, máis valería que o fixeran. Así diminuiría o exceso de poboación. Ademais, vostedes perdoen, mas eu non sei nada desas cousas. E digamos que, como vemos, este é un texto de Charles Dickens titulado Canción de Nadal. E a cuestión é que tedes unhas actividades sobre este texto, segundo as cales, na novela curta Canción de Nadal, ao señor Scrooge pídenlle ser generoso e que doe diñeiro para axudar os máis necesitados. E a pregunta que se nos fai é: axudar a quen o necesita é unha cuestión de generosidade ou de xustiza? É dicir, facemos un acto de boa vontade cando os axudamos ou somos injustos cando non o facemos? A continuación, comezaríamos xa co tema, e co primeiro apartado dos 4, que sería que é ser xusto. E dentro del, co primeiro subapartado, que é cando falamos da xustiza, a cuestión sería que actúas xustamente cando lle das a cada cal o que lle corresponde. A cuestión da xustiza podeche parecer teórica e lonxana, mais fíxate en que é unha noción que tes sempre presente. Se o profesor che pon un 6 no exame de filosofía e ti contestaches a todas as preguntas exactamente igual a tua compañeira que sacou un 6,5 ou un 7, pensarás que o profesor non foi xusto. Se un compañeiro normalmente che deixa os apuntes e cando un día chos pide el ti non llos deixas, pensará que non o trataches de forma xusta. Se os teus pais lle piden ao teu irmán que vaya á compra, que barra a casa e que faga comida, mentres que a ti che din que dispoñas de todo o teu tempo como queiras, o teu irmán estará convencido de que os vosos pais non son xustos. En todos eses casos, falas de xustiza. O problema é que non sempre está claro que lle corresponde a cada un. Pensa nos 3 casos anteriores nas circunstancias seguintes. 1. Imagina que a compañeira que sacou un 7 no exame de filosofía ou un 6,5 partía dunhas condicións máis desfavorables, por chegar a medio curso de outro centro, por vir de outro país e ter que adaptarse á nosa lingua, por ter problemas de saúde que lle dificultaran o seguimento do curso ou calquera outra situación deste estilo. E digamos que fixe un esforzo inmenso para chegar aí. A profesora valorou todo iso para porlle a nota. A profesora ou profesor, digamos que valoraría iso. Foi injusta. Ou imagina que antes de que o teu compañeiro che pedise os apuntes descubres que despotrica de ti, que fala mal de ti. Fuches injusto cando lle negaches os apuntes? E no terceiro caso, figúrate que o teu irmán enganou aos teus pais e eles queren que aprenda a ser máis responsable. Son injustos cargándolle con todas as tarefas da casa? Tal vez, nesas circunstancias particulares, o modo de actuar do profesor ou profesora e dos teus pais fose xusto. Ou tal vez non. Como se pode saber isto? E a cuestión é que a respecto desto teríades unha actividade
sobre a cal a xustiza represéntase cunha venda nos ollos porque se supón que debe ser imparcial. Se non ve a quen xulga, considérase que será máis xusta, máis imparcial. Mais crees que non debe ter en conta as diferenzas das persoas que se xulgan, que digamos que este feito axuda realmente a ser xusto? Ahora pasaríamos ao segundo subapartado deste apartado, que é o de xustiza ética. A xustiza está relacionada coa ética. Tendemos a asociar a ética cos actos que facemos ás persoas e a xustiza cos principios que rexen unha sociedade. Por iso decimos de alguén que causa un mal de modo intencionado que non actúa ben dende unha perspectiva moral e dunha sociedade que non fai nada ante un crime que non é unha sociedade xusta. Porén, a veces tamén falamos da xustiza en relación ás persoas. Os tres casos anteriores eran sobre actos de persoas, o profesor ou profesora, ti e os teus pais, e o que estaba en cuestión era se vos compartárades ou non de forma xusta. Cando decimos que alguén é ou non xusto, temos en conta os principios que aceptamos como xustos e nos preguntamos se a persoa actuou ou non de acordo con eses principios. En definitiva, a ética e a xustiza son como dúas caras dunha mesma moeda. Tendemos a pensar que se un acto é bo moralmente, debe ser xusto, e que se unha lei é xusta, tamén debe ser boa moralmente. Aínda que, como veremos enseguida, isto non sempre pasa así. Agora pasamos ao subapartado a ética e as leis. Hai máis razóns para defender a estreita relación entre ética e xustiza. Os debates máis intensos sobre a xustiza ou injustiza xéranse sobre as leis e a súa aplicación. As unhas leis formulan discrepancias morais. Prácticamente ninguén discute que un asasinato merece un castigo. Pódese discutir cal debe ser este castigo. Digamos, mais todos comparten isto porque case todo o mundo pensa que matar a unha persoa é algo inaceptable desde o punto de vista moral. Mais pola contra, é máis complicado chegar a un acordo, un consenso total sobre se son xustas as leis que permiten a eutanasia, e sobre estes temas, pois xa sabedes, eutanasia, aborto e outro tipo de cuestións. E digamos, no caso da eutanasia, pois como sabedes, é unha cuestión a debate nos últimos anos sobre a que, digamos, hai diferentes plantexamentos. E a cuestión é que neste caso é máis complicado porque moita xente ten posicións morais diferentes ao respecto. A cuestión é que ante este tipo de situacións xurde o que se chama a obxección de conciencia. A obxección de conciencia prodúcese cando alguén pensa que unha lei é contraria aos seus principios morais e decide non obedecela e asumir as consecuencias. En España, un dos casos máis coñecidos foi o dos que se negaron a facer o servicio militar cando, digamos, era obrigatorio, pero tamén podemos pensar nos médicos que, por exemplo, se queren negar a levar a cabo determinadas prácticas porque van en contra das súas ideas morais ou religiosas. Quizáis neses casos unha persoa actúa de modo injusto porque non segue as leis que a sociedade considera xustas. Aínda que poidamos pensar que a persoa é moralmente boa porque non se aparta dos seus principios morais. A estreita relación entre ética e xustiza tamén se pode de manifesto en enfoques da xustiza baseados nun sistema ético que é o utilitarismo. Se recordaredes, no tema de ética xa falamos sobre esta corrente, que digamos que se vinculaba ao consecuencialismo e iba máis alá ao entender que, digamos, o ben sería a utilidade para maior número e que, digamos, todas as accións que nos levasen a conseguir este ben, pois serían justificables. Ora imos ao último subapartado deste primeiro apartado, que é formas de xustiza. Se se quere aplicar a xustiza, é dicir, dar a cada un o que lle corresponde, o que está en cuestión é conseguir un equilibrio. O problema xorde cando nos damos conta de que a forma de conseguir ese equilibrio varía en función da situación na que nos atopamos. Segundo as situacións que hai que equilibrar, distinguimos formas de xustiza diferentes. A xustiza retributiva fixarse en quen cometeu un dano e quere atopar o equilibrio entre o dano que se causou e o castigo que se merece. A xustiza retributiva formúlase que castigo hai que aplicar e cal é a súa finalidade. A discusión sobre se a prisión é unha medida xusta para castigar un delito ou non entra dentro do ámbito da xustiza retributiva, que, como dicimos, é o primeiro tipo de xustiza que estamos vendo. O segundo tipo de xustiza que imos a ver é a xustiza restaurativa. Este tipo de xustiza fíxese na víctima dun dano e delibera sobre a forma de reparar o dano que sufreu. Así, cando formulamos que tipo de compensación debe recibir quen foi atropelado por unha motocicleta, por exemplo, atopámonos dentro do ámbito da xustiza restaurativa. Un terceiro tipo de xustiza é a xustiza conmutativa.
Este tipo de xustiza busca o equilibrio no intercambio de bens. Por iso, cando deliberamos sobre cal é o prezo xusto que debemos pagar por un ben, a electricidade, a auga ou calquera cousa que compremos, como por exemplo o pan, pois adentrámonos na esfera da xustiza conmutativa. Por último, a xustiza distributiva. Este tipo de xustiza examina como repartir bens e cargas nunha sociedade de forma equilibrada. Digamos que ahora, tras aproximarnos á noción de xustiza en xeral, centrarémonos agora neste último tipo de xustiza, na xustiza distributiva. Primeiro aclararemos no apartado seguinte que son os bens e as cargas que hai que distribuir. Despois, no terceiro apartado, discutiremos que principios empregaremos para ese reparto. Ahora que acabamos o primeiro apartado, pois tedes unha serie de actividades. A primeira dinos que pensa nos 3 casos que se formularon ao inicio deste apartado. Recordaredes o que tiña que ver coa nosa nota, cos apuntes que lle podíamos deixar un nome a un compañeiro e o tema das tarefas de casa. E a cuestión é, cando crees que se actúa de forma xusta? E se tes en conta as circunstancias particulares que se apuntan máis adiante, cambia a túa opinión sobre cando se actúa de forma xusta? E habería que justificar a vosa resposta. Despois teríamos outra actividade, segundo a cal os estados fixan leis que hai que cumprir. E pensamos que o fan coa intención de que as persoas vivamos mellor e que a sociedade sexa máis xusta. Crees que é admisible que alguén incumpla unha lei e se cree que non é, digamos que incumpla unha lei se cree que non é xusta? E a cuestión é se crees que non é admisible, justifica de forma argumentada porque o crees. E por outra banda, se crees que en algúns casos é admisible incumprir as leis, pon algún exemplo real ou hipotético e justifica tamén a resposta. Agora imos co segundo apartado, que é que se reparte, bens e cargas. Cun primeiro subapartado que son os bens e as cargas. A xustiza distributiva trata sobre como repartir de forma xusta os bens e as cargas nunha sociedade. Entendemos os bens e as cargas nun sentido amplo. As propiedades das que dispós, por exemplo, unha bicicleta, un móvil, son bens. Tamén son bens os servizos dos que dispós, estradas, piscina pública, hospitais, escolas. Moitos deses bens son cuantificables en diñeiro, pero non todos o son. Por exemplo, poder cursar os estudos que queres e non outros é un ben, mas non se cuantifica en diñeiro. E outros, como a posibilidade de recibir un trasplante, non o que vale a operación, senón o feito de que ti poidas recibir ese trasplante, tampouco se pode valorar monetariamente. Os impostos que pagamos con diñeiro, por outra banda, son cargas, necesarias para o mantemento da sociedade, máis cargas, e hai que distribuir esas cargas de forma xusta. Mais, como no caso dos bens, hai outras cargas que non son cuantificables en diñeiro que tamén hai que repartir de forma xusta. Por exemplo, en moitas sociedades nas que o servizo militar non é profesional, hai que resolver quen o ten que facer e quen non. Isto pasa en Suíza e pasa en moitos países, porque trátase dunha carga que hai que repartir de forma xusta. Tamén son cargas a ubicación das industrias contaminantes ou o trazado dunha autopista ou das vías do tren. Agora pasamos ao subapartado que bens contan. A cuestión é que non todos os bens son relevantes. Quizáis, no voso caso, pois coleccionades adhesivos de grupos musicais ata o punto de posuir pois todos os que existen no mundo. É improbable, pero digamos que hipotéticamente podemos pensar nisto. E a cuestión é que ninguén máis sería un. En circunstancias normais, a cuestión é que non diríamos que é injusto que os teñas todos, aínda que ninguén máis os poida ter, en canto a que non consideramos que, por exemplo, os adhesivos sobre grupos de música sexan un ben relevante. E a cuestión é que bens o son. Os bens relevantes son aqueles que son necesarios para vivir, é dicir, que se non os tiveses, a túa vida non tería un mínimo de calidade. Por suposto que a relevancia dos bens variará segundo o contexto no que vivas. Se vives nun lugar onde neva a miúdo, un ben relevante será a roupa de abrigo. Se vives nunha zona cálida, a roupa de abrigo non será tan necesaria. En cambio, a auga podería ser máis valorada. Ata finais do século XX, poder acceder ao internet non era un ben sustantivo, non era un ben relevante, mas queda claro que na sociedade actual sí que o é. É difícil facer unha lista de bens na que estemos todos de acordo, mas conviremos en que a auga potable, a vivenda, o traballo
o acceso aos servizos médicos, a posibilidade de estudar, o acceso á información, pois son realmente bens básicos, aos que todo o mundo debería poder acceder. O reparto dos bens é importante cando son limitados. Se non o fosen, se puidésemos ter todo o que quixésemos, non nos ocuparíamos da xustiza distributiva. Mais non o podemos ter todo. E aínda que ti se que puideses telo, non todo o mundo podería. Se tes todo o ouro do mundo, por exemplo, ninguén máis podería ter ningún gramo. E pasa o mesmo ca auga, a comida, a vivenda, a educación, a electricidade, as camas do hospital, etc. Ahora pasamos ao seguinte subapartado, que é unha complicación adicional, a sorte. A cuestión é que cando nacemos non todos dispoñemos dos mesmos recursos nin das mesmas capacidades. Quizás para ti non supón ningún problema abrir o grifo e beber auga, mas en moitos lugares do mundo iso non é posible. É necesario inverter un gran esforzo diario para obter un pouco de auga potable, camiando, por exemplo, moitos kilómetros para ir hasta unha fonte, etc. Nin ti elixiches poder dispoñer de auga, nin os que non dispoñen dela elixiron non tela. Foi unha cuestión de sorte que naceses aquí e non no deserto de Namibia, por exemplo. Igualmente, no noso entorno, hai familias con graves dificultades económicas, mais ningún neno ou nena elixeu nacer nunha desas familias. E agora temos un exemplo dunha cuestión de sorte. Lorena e Marta son dúas rapazas de 16 anos que van á mesma clase. Os pais de Lorena teñen unha situación económica estable, pola contra os de Marta están os dous en paro e ela tivo que empezar a traballar de canguro polas tardes para levar algo de diñeiro a casa. Agora, por este mesmo motivo, non ten tempo para estudar e está pensando en deixar os estudos. A situación das dúas rapazas é moi desigual. E a cuestión é que estas desigualdades, froito da sorte, que cada aquel tivo ao nacer ou ao longo da vida, pois xurde a pregunta si se debe de ter en conta a hora de dar a cada cal o que lle corresponde, é dicir, a hora de abordar estes temas de xustiza. Agora imos co último subapartado, que condiciona o reparto. Resumindo, no momento de facer o reparto de bens e cargas, a xustiza distributiva debe ter en conta os condicionantes seguintes. Os bens son cousas que as persoas desexamos e que incluso necesitamos. As cargas son necesarias para o mantemento da sociedade, mas en xeral as persoas preferimos evitalas. Algúns bens relevantes son limitados e non todo o mundo está na mesma disposición para acceder a eles. E a cuestión é que tendo en conta estes condicionantes, necesitamos un principio de distribución xusto de bens e cargas. Os filósofos propuxeron diferentes principios e digamos que no seguinte apartado vamos a ver algúns, como serán pois o igualitarismo, o criterio de diferencia ou o criterio do mérito. E agora tedes unha serie de actividades. A primeira é de que bens disfrutas solo polo feito de estudar no teu centro. E que cargas asumes? E habería que facer unha lista delas. O segundo sería que imaginárades que a vosa nota nesta clase depende de que dende o voso asento acertásedes cunha bola de papel nunha papeleira que estivese diante da pizarra. Aqueles que estivesen máis cerca terían o máis fácil e aqueles que estivesen nas últimas filas terían o casi imposible. Pensas que sería unha situación xusta ou injusta? Crees que habería que compensar esas desvantaxes? Levando isto á sociedade, pensas que a sociedade debería compensar as desvantaxes de saída que teñen algunhas persoas e colectivos? E a seguinte pregunta sería como? Ahora pasaríamos ao terceiro apartado deste tema, que reparto é xusto, e no que imos a ver esta serie de principios para pensar en cal é a mellor forma de repartir. O primeiro deles vai a ser o igualitarismo. Un criterio de xustiza distributiva é aplicar o principio de igualdade. O principio de igualdade proclama que un reparto é xusto se afecta a todo o mundo por igual. Se ti tes dereito a que o médico te atenda na consulta, é xusto que todo o mundo sexa atendido. Se ti tes a obriga de respetar os semáforos, é xusto que todo o mundo teña que facelo. Esta noción de xustiza a desenvolvemos de forma natural, dende ben pequenos. Os nenos e nenas consideran injusto non poder facer o que fan os outros, ou non ter os seus mesmos xoguetes, e ante esta situación manifestan o seu desgusto e queixanse. Algúns investigadores sosteñen que o principio de igualdade está determinado na bioloxía de moitos seres vivos. Fixeronse experimentos que mostran que certos animais revélanse cando son tratados de modo diferente aos seus compañeiros.
A concepción igualitaria da distribución ten ao menos dous problemas importantes. O primeiro problema é que algúns bens relevantes son limitados. De algúns bens non hai para todo o mundo, e de acordo co criterio igualitario non podemos repartir de forma desigual. Entón, que facemos? Non repartilos non parece unha boa opción. O segundo problema é que se o igualitarismo fose un criterio de distribución xusto, sería necesario determinar en que momento se debe considerar que se produce esa igualdade, e se realmente en algún momento chegamos a tal igualdade. E quedaríanos a pregunta de que pasaría se as persoas facendo uso da súa liberdade levasen a cabo actos que os volvesen a deixar en situación de desigualdade. E temos a pregunta de deberíamos volver a facer unha nova distribución? Sobre isto volvésenos a presentar outro exemplo, un caso para reflexión. Este caso é o caso de Xulia e a paga semanal. Xulia e Marco son irmáns. Os seus pais dispoñen de 30 euros semanais para gastos dos seus fillos e danlle 15 euros a cada un. O luns, Xulia gasta os enxeados. O martes, dille aos seus pais que non é xusto, que Marcos ten aínda diñeiro e ela non, e que están en situación de desigualdade. E a cuestión é se deben volver a repartir aos pais o diñeiro que queda, é dicir, eses 15 euros que de primeira serían para Marcos, e se habería que dividirlo entre os dous irmáns. E despois xurde, digamos, un cambio, e a pregunta é, ese Xulia, en lugar de gastarse diñeiro en xeados, os perdese ou lles roubaran? E que pensaríades nese caso? Trasladando agora o caso de Xulia a nivel de toda a sociedade, se repartimos os bens equitativamente nun momento dado, xurde a cuestión de se debemos manter a igualdade en calquera momento do tempo posterior. Se respondemos que sí, resultará que nunca deixaríamos de facer novos repartos, de volver a empezar, que habría que manter, digamos, esa acción continuada para xerar esa situación de igualdade. E iso realmente é unha cuestión complicada de levar a cabo. Mas se respondemos que non, entón está claro que se producirán novas situacións de desigualdade. Así que parece que estamos atrapados, digamos que non se acaba de resolver o problema. Unha solución é distinguir entre os casos en que alguén perdeu o que tiña despois do reparto por mala sorte e os casos en que alguén o perdeu por negligencia. É realmente complexo poder facer sempre esta distinción, porque, como sabemos, sempre hai moitos condicionantes que nos levan a actuar como actuamos, así que hasta que punto é unha cuestión individual, unha cuestión de negligencia, é complicado de decir. E aínda que se puidese facela, tampouco se evitaría totalmente esa desigualdade. Ora temos outro subapartado, quero decir, que vai sobre outro principio, neste caso o principio de diferencia. O principio de diferencia é unha versión do igualitarismo. Segundo ese principio, o reparto xusto é un obxectivo a alcanzar e non ten sentido facelo se nun momento determinado se leva a cabo só unha vez. Parte desa condición previa. A mellor forma de conseguir un reparto xusto é empezar decidindo os principios de distribución a cegas. Vainos decir Rawls. Digamos, John Rawls chama posición inicial a ese estado no que debemos decidir que criterios de xustiza deben reger unha sociedade sen saber que lugar ocuparás nela. Rawls referíase coa expresión de velo de ignorancia ao feito de que non saibas cal será o teu sitio no mundo. E agora explícasenos o velo de ignorancia. A cuestión é que deberíades de imaginar que debes establecer que principios de xustiza regerán a sociedade. Podes decir sobre os que queiras. A única condición é que os debes decidir antes de saber que lugar vas a ocupar dentro desa sociedade. Quizáis resulta que vivirás no mesmo sitio onde vives agora e cos mesmas condicións. Ou quizáis resulta que vivirás en algún pobo remoto de África subsahariana onde as persoas teñan unha dificultade extrema para sobrevivir. Ou que dentro da túa propia sociedade estás nunha posición moito peor. A cuestión é que deberíamos de tomar a decisión sobre cales serían os principios de xustiza para xestionar a nosa sociedade sin tendo en conta de que nós non sabemos que posición imos a ocupar. E Rawls afirma que se pensamos cal debe ser os principios de reparto xusto baixo o velo de ignorancia, proporemos medidas que fagan mellorar a situación dos máis desfavorecidos, xa que realmente nos poderíamos acabar nesa situación. Así que o máis racional é mellorar a situación dos que vayan a estar peor por se a nós nos acontece. Neste sentido, o máis
o máis racional sería propor medidas que fagan mellorar a situación dos máis desfavorecidos ata o punto de que se atopen en mellor situación da que terían se se fixese pois un reparto en base a outros criterios. E a cuestión é que este reparto tería dous condicionantes. Debe ter en conta a diferencia de partida das persoas e non pretende a distribución de todos os bens, mas si garantir a distribución dos bens básicos para vivir e tamén das oportunidades. Neste caso, non busca ir tan ao extremo en canto a conseguir esa igualdade, pero sí que busca que aqueles que vayan a estar peor pois non o vayan a estar tanto. Por iso que veremos en unha situación intermedia entre os dous grandes principios que vemos aquí, que un era o da igualdade e ahora imos a ver neste terceiro subapartado o principio de mérito. Unha posición contraria ao igualitarismo e ao principio de mérito. O principio baseado no mérito sostén que o reparto xusto é aquel que compensa o esforzo das persoas, que son retribuída de acordo con ese esforzo. Digamos, isto está na base da concepción político-económica do liberalismo e supón eso, que cada un merece en base ao seu esforzo personal e demais. Sobre isto, pois, hai un célebre conto do que imos a falar para explicar o mellor. Probablemente coñeces a fábula A cigarra e a formiga, atribuída a Esopo, un escritor grego que viveu entre os séculos 7 e 6 antes da nosa era. E digamos que na fábula a cigarra pásase todo o verán cantando, mentras a formiga recolle comida para o inverno. Cando chega o inverno, a cigarra non ten nada para comer e acude a formiga para que a axude. Mais a formiga teno claro: eu traballei e ti non, así que non tes dereito a máis comida. Vese como a formiga, neste conto, nesta fábula, pois está de acordo totalmente con este principio do mérito. E ahora imos co último subapartado do apartado 3, que é o igualitarismo e o principio do mérito. O igualitarismo, que vimos antes, dinos que para ser xustos debemos garantir un mínimo para a cigarra. Mas, por que é xusto? Podemos presentar unha obxección ao principio de mérito. A fábula plantexa, digamos, unha situación extrema. A cigarra non fixo nada porque non quixo. E agora podemos pensar, e se a cigarra non o fixese porque non podía? Quizáis porque tiña unha pata rota, porque ninguén lle ensinara a importancia de recoller durante o verán para o inverno, ou porque coidaba de outras cigarras, ou calquera outro motivo. Isto pode cuestionar o criterio do mérito, e así, a nivel social, a crítica pasa porque moitos que apelan ao seu mérito persoal realmente tiveron, digamos, unhas vantaxes sociais, pais con soldos altos, apoio nos estudos, enchufes no traballo, que lle permitiron alcanzar esa posición superior e privilexiada. Non foi realmente polo seu mérito. Mas, como sucedía antes no caso de Xulia, como distinguir os casos en que, por desgraza, a cigarra se atopa nunha mala situación de aqueles en que, por negligencia, se atopa tamén nunha situación de necesidade? Ahora temos un quinto subapartado sobre outros principios. Outras teorías sobre a xustiza propoñen como finalidade garantir uns bens mínimos ou o benestar. Este é o caso do suficientarismo, que non defende ningún reparto igualitario nin tampouco en función do mérito. Sostén que un reparto injusto se deixa persoas por debaixo do umbral mínimo de benestar. Como vemos, o suficientarismo é unha posición que poderíamos situar cerca da postura de Rawls, que antes víamos do principio da diferencia. Despois temos o utilitarismo, do que xa falamos. O utilitarismo sostén que unha distribución é xusta cando maximiza o benestar das persoas. Maximizar o benestar significa que a suma total do benestar sexa máis grande. Isto pois pode implicar que haxa uns poucos que estean moi mal, pero que a maioría pois estea moi ben. Fíxate en que o benestar de alguén non ten por que estar ligados aos seus recursos económicos. Fíxate tamén en que un ben pode ser útil a algunhas persoas, mas non a outras, dependendo das situacións vitais e dos seus intereses. E a cuestión é que estas dúas teorías, suficientarismo e utilitarismo, comparten un problema. Como podemos precisar o benestar e os bens que o proporcionan? Como podemos calcular o benestar que un ben determinado pode producir unha persoa e non a outra? En resumo, consideramos formas diferentes de establecer as regras do reparto xusto. Non parece fácil elegir unha que valga para todos os casos.
mas tampouco é posible evitar a cuestión porque, como seguida veremos, dispoñer de un criterio de reparto xusto é necesario non únicamente a nivel teórico, senón que nos afecta na nosa vida, digamos tamén no nivel práctico. Ora teríades unha serie de actividades. A primeira sería que Sonia rompeuse unha perna e camiña con muletas. Normalmente vai camiñando ao instituto, mas agora ten que coller autobús. Crees que é xusto que pague o mesmo prezo polo billete que alguén que pode camiñar con normalidade e que vai en autobús para non cansarse? Por que? Justifica a resposta. E habería unha segunda actividade. Pensa en alguén que teña moito éxito nun deporte ou nun grupo musical, que teña tanto éxito que lle paguen moito diñeiro por facer o que quere. Quizáis, se non lle pagasen tanto, non se dedicaría tan duramente e ocuparíase a súa vida en outras cousas. Fíxate en que ninguén obriga aos espectadores a ir a velo e demais, van a velo porque queren. Se non o fosen a ver ou se non fose tan popular, posiblemente cobraría menos. A hora de pagar impostos, como gaña moito diñeiro, o Estado pídelle que pague máis que a maioría das demais persoas. Aínda que en proporción a todo o diñeiro que gana, pois realmente podemos decir que menos, pero digamos que pode ser máis proporcionalmente. É xusto o que paga. Recorda que os impostos adícanse, entre outras cousas, pois a soster, digamos, todo o sistema público como a educación, a sanidade e demais. O cal busca compensar tamén esas certas desigualdades que teñen que ver con todo o que vimos da sorte e demais. Que argumentaría un defensor do principio de diferenza e un do principio do mérito? Cal dos dous principios parece aquí máis xusto? Escribe e explica a túa resposta. Agora pasamos ao último apartado. Como te afecta a xustiza? No cal, o primeiro subapartado é a xustiza global. Discutimos sobre a xustiza en termos xerais. Dicimos que unha distribución de bens e cargas é xusta cando ten en conta tal ou cal principio. Queremos que as leis do noso Estado sexan xustas. Agora ben, sexa cal sexa o principio de distribución que aceptemos, se ese principio é correcto, non se debería aplicar a todo o mundo máis alá das leis que rexen un Estado e das leis que gobernan a relación entre os diferentes Estados? En resposta a iso aparece a noción de xustiza global. A xustiza global defende que unha aplicación dos principios xustos. A idea de xustiza global é simple. Se unha persoa ten dereito á alimentación, á seguridade, á liberdade de expresión, teno tanto se vive en Roma, ou como se vive na Estrada, Bueu ou calquera pobo galego, como se vivise en algún pobo recóndito de Tanzania. No actual mundo globalizado, no que o coñecemento das circunstancias da vida das persoas é accesible por toda a información da que dispoñemos e onde a acción das persoas pode repercutir no outro extremo do planeta, se o propósito da xustiza global é lexítimo, a distancia non pode ser unha excusa para non levar a cabo. Aínda que a idea que persegue a xustiza global pode ser simple, o modo de aplicala non o é tanto. Con frecuencia é difícil que as persoas ocupadas nas nosas actividades diarias e nos nosos problemas cotiás sexamos capaces de tomar conciencia desas realidades ronxanas e darnos conta de que temos algunha responsabilidade sobre elas, en tanto que parte desa humanidade. E agora teñemos outro subapartado que é sobre a xustiza local. Cara a finais do século XX xurdeu unha nova discusión sobre o que se conviviu en chamar xustiza local. Esa noción, que non é incompatible coa de xustiza global, pódese caracterizar da forma seguinte. A xustiza local ocúpase do conxunto de normas concretas que regulan os repartos que afectan a unha sociedade. Non debemos entender a xustiza local nun sentido normativo, senón como un intento de avaliar de que forma se aplican os principios de xustiza distributiva nas diferentes sociedades. Imagina que tes claro cal é o principio de xustiza de distribución de bens e cargas, e imagina tamén que todos estamos de acordo con dito principio. Agora é necesario aplicalo, e iso significa precisalo en todos os repartos diferentes que se producen na nosa vida cotiá. A xustiza local céntrase en aqueles bens e cargas que non se poden fragmentar como diñeiro ni se poden repartir por igual a todo o mundo porque son limitados. Esta distribución de bens e cargas tampouco acostuma a ser compensatoria, no sentido de que non intenta compensar as desigualdades dos cidadáns. Son exemplos que discute a xustiza global o criterio para asignar a un neno, digamos local, o criterio para asignar un neno unha escola e non outra, ou para favorecer a unha persoa en lugar doutra a hora de topar traballo,
ou para asignar un órgano nun trasplante entre dous ou máis pacientes, ou unha vivenda pública entre diferentes candidatos. E agora vamos a ver, para case rematar, algúns criterios de xustiza local. Fíxate en algúns dos diferentes mecanismos por medio dos cales se pretende obter un reparto xusto de bens escasos ou de cargas. Cando vas ao cine, fas cola para conseguir unha entrada. Quen chega primeiro ten máis opcións de comprar unha entrada e séntase onde queira. En moitas empresas, que ten máis antigüidade ten máis dereitos, non só salariais, que quen acaba de chegar. Isto pasa, por exemplo, tamén nos institutos públicos, no caso dos profesores. Digamos que os que levan máis tempo no centro pois teñen, digamos, máis dereito a hora de fixar horarios entre materias e demais. Despois, na asignación de prazas escolares, determinadas características familiares, familia numerosa, renda, é dicir, aqueles que van a ganar menos, dan preferencia a algunhas persoas. Despois, en caso de ter que reducir a plantilla, en moitas empresas a eficiencia, facer máis con menos, é un criterio. Noutras o criterio é preferido o despido que leve menos custe para a empresa. Na admisión en universidades, o maior rendemento académico é o criterio de asignación das prazas, que o que pasa, digamos, co proceso das ABAU e todo isto, pois sería este criterio. Na selección de persoal, a veces favorecese a quen ten unha discapacidade ou se establecen criterios que teñen en conta idade, xénero ou outras cuestións para compensar esas desigualdades estruturais que lle dificulta a empregabilidade en determinados sectores. Por último, os membros dun xurado popular elíxense mediante un sorteo. Hai máis criterios, os cales ademais tampouco son os mesmos en todas partes en circunstancias iguais. Podemos discutir que principio de xustiza ten en conta se son xustos ou non. Non é fácil, mais non podemos evitalos. Por último, quedanos o último subapartado, que é posible un mundo xusto. Vimos que a finalidade da xustiza distributiva é repartir de forma xusta os bens e as cargas, e vimos tamén a dificultade que iso comporta. Por un lado, é complexo establecer cales son exactamente os bens e as cargas que hai que repartir e tamén cal é o mínimo de bens e cargas que todo o mundo debería ter. Por outro lado, incluso se estivésemos de acordo respecto a que é necesario repartir, vimos que non hai acordo respecto a cales son os principios de reparto que hai que utilizar. Así, resulta inevitable preguntarnos se é posible un mundo xusto ou se é unha utopía. En calquera caso, e aínda que alcanzar un reparto xusto fose unha utopía, algo irrealizable, todos os pasos nesa dirección fan que as persoas en conxunto e por separado vivan mellor. Recordo o texto inicial da unidade e o problema que nel se plantexaba. O señor Scrooge non quere contribuir a mellorar a situación das persoas necesitadas da súa sociedade. Algunhas persoas que están nunha situación similar axudan aos demais como un acto de caridade. A xustiza distributiva plantexa o feito de que contribuir a mellorar a situación aos demais non é unha cuestión de caridade, senón de xustiza social, de obriga moral. E acabaríamos a unidade cunhas actividades. A primeira é, imagina que todo o mundo quixera sentarse na primeira fila da clase, entre outros motivos porque se ve mellor a pizarra ou porque é máis fácil sair antes. Que criterio de xustiza local se acostuma a seguir nese caso? 2. En algunhas ocasións, cando os bens que se deben repartir non son suficientes para todos, procédese a un sorteo. Asumindo que nos casos seguintes non hai bens para todos e hai diferentes persoas que os queren, di para cada caso se che parece xusto ou injusto decidir a quen lle corresponde o ben en cuestión a través dun sorteo. E xustifica en cada caso a túa resposta. En particular, se non se che parece xusto, escribe que reparto pensas que sí e por que motivo. E as situacións serían as seguinte. A. Ter praza nun xardín de infancia. B. Decidir quen pode asistir a un concerto cando as entradas son limitadas. C. Decidir quen xoga e quen non nun equipo. D. Acceder aos estudos que queres, de música, universitarios, de formación profesional. E. Nas urgencias dun hospital, decidir a que paciente visita primeiro o médico. F. Adxudicar unha vivenda de protección oficial. G. Dar traballo a alguén. H. Asignar un órgano nun trasplante. E I. En caso de pandemia, nunha situación como a actual, decidir que persoas poden sair antes á rúa. E con isto remataríamos esta unidade.